Digna Fundación alega contra o narcotráfico que aínda queda moito por facer na loita contra esta lacra social. A entidade suma un ano máis de traballo contra as drogas e faino coa súa gala anual. A cita vai ser o vindeiro día 30 no Auditorio de Vilagarcía. Queremos facer un brindis a toda a sociedade e ter un día en especial coa gala de recordo e tamén de sensibilidade e de cariño e de agarimo para as persoas ou institucións públicas ou privadas que siguen loitando e caracterizándose ano tras ano, a veces con poucos medios na loita contra o narcotráfico. Será a 22ª edición dunha gala que, como xa é tradición, inclúe a entrega dos premios Nécora de Ouro. Seguimos cunha tradición non escrita, pero sí que levamos desde fai moitos anos, que é decir desvelar a identidade dos premiados unhas datas antes da celebración da gala. E o que faremos, ou se presentamos o acto en si mesmo, con todo o que vai levar, é o luns a relación dos premiados, que podo anticipar, eso sí que son 5 persoas e entidades que van recibir este ano un recoñecemento especial. Tamén se fará entrega do primeiro galardón do concurso de relatos curtos impulsado pola Fundación. Este ano tamén, e hoxe que día tan bonito do Día do Libro, tamén queremos dicir que este ano por primeira vez na Fundación, ali na gala, daremos o premio aos rapaces dos institutos que ganaron, que foron merecedores dese concurso de relatos curtos con todo o camiño, que é o primer certamen este ano e que tamén o daremos ali na gala para visibilizar os rapaces, a mocidade e como desde a literatura, igual que facemos co deporte, se pode abrir un mundo moi bonito. A gala contará ademais coa actuación do grupo tradicional Cantos da Terra. É unha maneira dese día confraternizar entre todos, facer un pouquiño de festa, tirar un pouco da xente para que, non sei, de alguna maneira ese día nos coñezamos un pouco máis, non vexamos as caras e nós é o noso traballo, pois alegrar o espírito e a alma da xente para que despois daí xa salga cada un e se exprese como queira. A entrada á gala, que vai estar conducida por Loli Gómez, e de balde ata completar a capacidade do auditorio.